A situación grave pola que está a atravesar o sector foi unha das razóns que levou o Opósito Rianxeiro a convocar esta concentración, que se desenvolverá este vindeiro sábado ás 11 da mañá na Praza do Concello. Segundo sinala o patrón maior Miguel Ángel Iglesias, a ría languidece. O maltrato que se está a someter debido aos vertidos continuos, sumado á falla de interese por parte das administracións, provoca a desfeita do sector. É un futuro desolador. Eu a esta ría botolle 3-4 anos como moitísimo a este ritmo. Estamos vendo que pega coletazos porque pide socorro a gritos. O que non pode haber é tantos vertidos como está habendo a día de hoxe, tanto no río Ulla como dentro da mesma ría da Arousa. Iso temos que ponerlle fin a todo e a administración ten que poñer punto final a esta situación, porque estamos vendo que os desoves, non co tema dos vertidos, que quede claro que digan que o marisco está mal. O marisco está perfectamente porque Intemar vela polo consumidor para que o produto que sala daqui vai ao 100%. O problema dos vertidos é no estado larvario, como nos din os biólogos, que afecta, que mata todo o estado larvario. Por ese motivo non está habendo os desoves que había antiguamente. Despois que nos fagan un pouquiño de caso, porque eu penso que o sector do mar sabemos do que falamos e sabemos o que daba e o que está dando e sabemos como pode volver a producir esta ría sin vertidos á ría e facendo un pouquiño de caso aos mariñeiros no tema do río e en outras especies como pode ser en pesca. Eu penso que esta ría volve a ser productiva en un ano de sobra. A chamada non é só local, senón que se traslada tamén a toda a ría de Arousa. Nos mandamos convocatoria a todas as cofradías da ría da Arousa, incluso a plataforma, setor mexilloeiro, mandamos aos daqui, ao setor mexilloeiro si lle mandamos aos daqui, pero está aberto a todos mariñeiros e mariñeiras que queran asistir, porque esta ría, a verdad, que pide socorro a gritos, ou miramos por ela ahora, ou senón é mellor coller as lanchas e poñelas nunha rotonda, porque isto xa non ten futuro.